Imos esperar aí a... Esta sensación de esperar por alguén, oye, mira... Sintes un ben, non? Tranquilo, tranquilo, non te preocupes. Para lanzármonos uns aos outros. Vos estades en inferioridade. Tenes todo o xefe aquí? Sí. Vedes que me fixo moito. Cando queiras, Bueno, oye, pois, moi bons días a todos e a todas e moitísimas grazas por acudir un venres máis a esta roda de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos de celebrar e que va encargada de asuntos de importancia para a provincia. A modo de resume, esta semana mobilizamos na Xunta de Goberno 4 millóns de euros para diferentes asuntos. 180.000 euros para o novo programa Lecer en Familia, máis de 220.000 para o programa Máis Benestar, 250.000 euros para as cofradías de pescadores e as agrupacións de mariscadoras, con importantes novidades que despois comentarei, 780.000 para o fomento do deporte e 2,6 millóns para investimentos en concellos ao abeiro do Plan Máis Provincia. E comezamos con benestar social porque hoxe quero falarvos dun novo programa que estreamos este ano e que vai a beneficiar as familias da provincia, o Lecer en Familia. Un programa novo, insisto, dotado cun orzamento de 179.000 euros que busca reforzar lazos familiares nun ambiente de convivencia e a través de estancias de fin de semana nun establecemento hoteleiro da provincia. Desta maneira, o obxectivo final é desconectar do estrés diario e gozar dun ocio de calidade en familia, reactivando emocións positivas con actividades e o fomento de diversión compartida. Ademais, algo moi importante, o que pretende é ser un programa dinamizador da economía da provincia que impulse o emprego no sector turístico fora dos meses estivais. En concreto, ofrécese unha estancia de fin de semana nun balneario Talasos Paus similar da provincia con aloxamento dunha noite en réxime de media pensión. E poderán beneficiarse deste programa as unidades de familiares con, polo menos, un menor ao seu cargo que teñan a súa residencia na provincia de Pontevedra. En total vanse ofertar 2.350 prazas. 2.300 que serán en réxime xeral, nas que se subvencionará con 75 euros do custo total para maiores de 16 anos, 50 euros para cativos de 4 a 16 anos e gratuitas para os menores de 4 anos. E logo, 50 prazas en réximen especial, donde a Deputación subvencionará con 130 euros o custo da praza. En canto aos pormenores do programa, pois terá lugar en temporada baixa, é dicir, entre o 15 de setembro e o 15 de decembro, é outra ferramenta máis que poñemos a disposición para desestacionalizar o turismo, e logo a estadía incluirá a utilización do spa ou balneario e actividades tamén con animación sociocultural infantil. Está previsto que estas bases se publiquen no mes de agosto. Nós, mentras, o que vamos é a contratar a empresa que o desenvolva e logo será despois cando se abra o prazo para a solicitude. E continuo falando de benestar social e de termalismo, porque lembraredes que o pasado mes de abril aprobamos as bases do programa Máis Benestar,
que ofertará 2.127 prazas para persoas maiores de 55 anos poidan acceder a balnearios, talasos ou spas da provincia. Pois ben, hoxe o que vimos é de aprobar o expediente para contratar o servizo de execución deste programa cun orzamento máximo de licitación de 414 euros por persoa. Mais polo miúdo, no que se refire ao orzamento, o total é de 881.960 euros, dos que a Diputación financia 221.700 euros. En concreto, subvencionamos 2.100 prazas en réxime xeral con 100 euros e case 30 prazas de réxime especial con 400 euros. Os usuarios beneficiarios pagarán o importe restante. E seguimos. Quero falarvos agora de medio natural, concretamente dos traballadores do mar, porque hoxe aprobamos a liña de subvencións para as cofradías de pescadores, a federacións de cofradías e agrupación de mariscadoras, que repartirán 250.000 euros para afrontar gasto corrente e investimentos. E aquí hai unha importante novidade con respecto a outros anos, e é a posibilidade de que poidan destinar estas axudas para financiar gasto corrente. En concreto, 175.000 euros do orzamento para afrontar, insisto, gasto corrente. E isto é un clamor que nos trasladou o sector, co cal mantivemos diversas reunións, unha delas aquí no Pazo Provincial, donde, ante a singularidade e as dificultades deste ano, incidían en que non podían facer investimentos cando tiñan problemas para afrontar gastos do día a día. De aí, nesa sempre escoita que facemos, a atención que procuramos. E aquí, dentro dos gastos correntes, inclúen os gastos de combustible e electricidade, gastos de persoal ou mesmo a adquisición de semente de moluscos bivaldos. O resto, 75.000 euros, podrán destinalo para investimentos. Aquí pode ser subvencionable os material de vixiancia, os elementos de transporte, construcións ou mobiliario. E temos claro que, como Administración Pública, debemos estar ao carón dos pescadores e os mariscadores e apoialos en momentos complicados como este, porque a nosa provincia é auga, esta provincia é mar, e moitos dos nosos veciños e veciñas viven deste medio natural e non podemos deixalo de lado. E abrimos un venres máis páxina deportiva. Comenzamos co Plan de Infraestructuras Deportivas. Este venres aprobamos axudas por valor de 286.000 euros para os concellos de Tui e Vilagarcía de Arousa. En concreto, 106.000 euros para Tui, para que realice as obras de sustitución da cuberta e mellora de ventilación da pista polideportiva de Randulfe. E para Vilagarcía, 180.000 euros, que serán destinados para a sustitución do céspede do campo municipal de Verdón. E hai que lembrar que Vilagarcía, precisamente, é o concello que máis se beneficiou do Plan de Infraestructuras Deportivas con máis de 200.000 euros. No que se refire a este plan extraordinario, dotado con 4 millóns de euros, decir que xa estamos a superar o Ecuador, cando levamos mobilizado 2,4 millóns de euros. En deporte, segundo asunto que ten que ver con este tema, ademais que foi unha das cuestións principais que abordamos na Xunta de Goberno, hoxe imos mobilizar 500.000 euros para impulsar axudas aos clubes deportivos e federacións. Aprobamos dúas liñas de axudas cun orzamento total de 500.000 euros, 200.000 euros máis que o ano pasado, para que clubes deportivos e federación poidan organizar competicións ou eventos deportivos na provincia. A primeira liña, que conta cun orzamento de 300.000 euros, de 180.000 pasou a 300.000, e é para a realización de competicións deportivas federadas oficiais de ámbito estatal ou internacional, é dicir, campeonatos ou copas de España ou do mundo, e competicións deportivas oficiais de alto nivel. Aquí o máximo subvencionable é 25.000 euros ou o 60% do orzamento. E logo unha segunda liña,
que pasa de 120.000 a 200.000 euros para a realización de competicións deportivas oficiais e non oficiais de todos os ámbitos territoriais, non incluídas na liña 1 e tamén os eventos deportivos. Aquí o máximo subvencionable son 6.000 euros ou o 60% do orzamento. E que poderán subvencionar os clubes ou as federacións? Bueno, pois gastos federativos, de viaxe, de organización, publicitarios, sanitarios, gastos de materiais e premios, entre outros. Repito, 200.000 euros máis que o ano pasado, o cal ven a demostrar que a nosa aposta polo deporte non é de palabra, senón que aquí están os feitos, e esta é outra mostra máis. E imos rematando. Como ven sendo habitual, facemos co programa máis provincia. Neste senso, hoxe aprobamos 2,6 millóns de euros para 9 concellos da provincia. Son Agolada, Barro, Bueu, Gondomar, Marín, Meaño, Pontecesures, Sanxenxo e Soutomaior. Despois, remitiremos na nota de prensa o detalle de cada un dos investimentos referidos nestes 9 concellos. O obeiro da liña 1 de investimentos, mobilizamos 2,5 millóns de euros para que Agolada, Barro, Bueu, Gondomar, Meaño, Pontecesures, Sanxenxo e Soutomaior impulsen novos investimentos. E no que se refire á liña 2 de gasto corrente, aprobamos e concedemos 92.000 euros ao Concello de Marín para afrontar os gastos derivados da Festa Corsaria e o Samaín Briz. Con respecto á liña 1, a de investimentos, todas as xuntas de goberno, pois dou conta de inversións que se fan en concellos que supón a financiación do 100% de obras de diverso tipo. Neste caso, na xunta de goberno de hoxe, pois eu destacaría unha que se fai no concello de Gondomar, que é o acondicionamento da praza Manuel Alonso, é dicir, a Alameda, como comúnmente se coñece neste concello do Valmiñor, onde imos investir preto de 1,2 millóns de euros con financiación 100% da Deputación. En resumo, que seguimos tendendo pontes cos concellos e seguimos avanzando no reparto de fondos do Plan Máis Provincia e no que vai de ano mobilizamos e aprobamos xa 22,4 millóns de euros. E logo, un último asunto fora do que é a Xunta de Goberno, pois quería falar da vía de transporte por estrada máis importante da provincia, a que percorre a cornixa atlántica. Estou a referir á AP9, porque está de actualidade. Recentemente tiñamos constancia de que a Comisión Europea abría un expediente de infracción a España pola concesión da AP9, donde, bueno, é un momento que vai no bo sentido, é que o Goberno de España non informou en absoluto, e precisamente onte coñecíamos que no país veciño de Portugal, a Asamblea, o que facía era, co voto favorable de entre outros partidos, do Partido Socialista, poñer fin á peaxe de varias autoestradas, onde se incluía a que vai de Vigo ao Porto, a 28. E é unha situación que contrasta naturalmente co que vivimos aquí na AP9 en Galicia, que ten especial incidencia na provincia de Pontevedra, donde hai subas indiscriminadas ano tras ano. Pois ben, eu hoxe o que quero é aproveitar para trasladarlles que a Deputación, dentro do seu mínimo marxe de maniobra, traballou para que a AP9, en lugar de tanto custo, deixara maiores ingresos para a cidadanía de Pontevedra, concretamente dos concellos todos que son atravesados pola AP9. E grazas aos traballos da Deputación, a través do oral, unha dúcia de concellos de todas as cores da provincia pasarán a ingresar 1,8 millóns de euros máis en concepto de IBI que o ano pasado. Isto ben motivado porque caducou a bonificación do 95% que tiña a concesionaria Audasa. En concreto, de 118.000 euros pasarán a ingresar 2 millóns de euros que reverterán nas súas arcas públicas e que poderán ser empregados para sufragar mellores servicios para os veciños. En concreto, no que se refire aos concellos beneficiarios e que teñen a recaudación delegada na Diputación de Pontevedra, estes son os beneficiados: Barro, Caldas, Meis, Moaña, Mos, Poio, Pontecesures, Porriño, Portas, Tui, Valga e Vilaboa, que foi o último que enumerei
Vilaboa, eu poño como un exemplo, porque de 21.000 euros que estaba recaudando o ano pasado, pois vai a pasar a recaudar, grazas a esa gestión da Diputación, 435.000 euros. Ten que decir que esta diferencia supón unha excepción económica moi importante para un concello como a Vilaboa. Pero, bueno, o mesmo acontece con outros moitos, por exemplo, no Porriño, de 9.000 euros, de 11.000, perdón, que recaudou o ano pasado, pasa a 223.000, en Portas, de 9.000 a 193.000, ou Valga, de 9.000 a 185.000 euros. Logo, pois, vos pasaremos ao detalle o que vai a recaudar cada un dos concellos. Así que hoxe quero celebrar que podemos falar da AP9 en termos de ingresos, e non sempre como facemos en termos de gasto para o bolsillo dos pontevedresas e pontevedresas. E pola miña parte non teño máis nada que engadir e quedo á espera de calquera pregunta que teñan a ver. As axudas das mariscadoras, elas pedían axudas a título particular. Estas son as xestionadas por cofradías, non? Non, elas nesa parte vai ir ao que é as cofradías de mariscadoras, as 24 que hai na provincia son posibles beneficiarios. Tamén está a Federación das Cofradías, que pode ser beneficiaria destas axudas, e logo as asociacións de mariscadoras. Moi ben, bueno, pois, oye, teñan un bo día. E alguén se pode interceder no tempo, pois mira, se nos mandades así un tempiño propio para o mes de maio, tampouco nos vamos a decir que non, Oye, iso é moi atinado, Ben vez de que vos anda un 1000 por aí, que si nas viñas...